nome é Raúl e xunto cos meus compañeros Jorge e Alex vamos a falar sobre un libro de Carlos Casares que é O Sol do Verano. Intentaremos facelo o máis rápido posible para que non vos aburrades, é o máis interesante posible. Comeza... Alex. Os personaxes desta historia, o principal son Elena, é unha rapaza nova, moi alegre e imaginativa. Despois tamén está Carlos, outro rapaz pillabán e soñador. Hai outros personaxes secundarios que tamén son importantes, como Arturo, o marido de Elena, o Carmela e Indalecio, os pais desta, e os criados Anselmo, Delfina e Susa, e a tía e tío de Elena, Leopoldo, Adolfo e Mercedes. Ora o meu compañeiro vai vos explicar a historia do libro. A historia contanos que Carlos, un dos protagonistas, suicídase ao ver imposible o seu amor con Elena. Elena recorda a vida entre ela e Carlos en flashbacks que aparecen no libro e despois tamén falase do suicidio de Carlos. Os dous estaban namorados desde cativos, pero nunca se dixeron hasta o momento antes da morte. Porén, como Elena estaba casada, en esa época non existía o divorcio, Carlos suicidouse porque non se podía casar con Elena. A idea que nos quere ensinar o libro é que temos que ser sinceros cas persoas que queremos de verdade, porque senón poden pasar desgracias e cousas irreparables. Bueno, esa é o que nos dixo o profesor de galego, cada un... Gracias.